para mí Diego Álvaro Bizarro é un grupo que forma parte das miñas vivencias musicais. Cando cumpriu 10 anos a tenda de discos que resentaba, agora está pechada, foron o grupo invitado. Fixemos unha festa moi divertida que, na que o grupo actuou, bueno, como as grandes festas, terminou ca policía no local. Eu coñecíanos dende a publicación das súas maquetas, que poideran ter un disco editado a través dunha compañía que apostase por eles foi algo moi importante. Outro hito deles, de Triángulo de Amor Bizarro, a súa recente visita a Estados Unidos. Estiveron actuando en Nueva York e Chicago. Ben, eso, pues, imagino que para calquer músico é un sono cumprido. Triángulo de Amor Bizarro son unha desas bandas que xorden cada certo tempo para servir de faro a toda unha xeración de grupos. Como se o destino soubese de antemán que lugar lles tiña reservado, comezaron xa dende o máis alto editando o seu primeiro traballo con Mushroom Pillow. Na actualidade, continúan a ser unha das referencias da escena musical nacional. ¿Cómo estamos? No habría problema. ¿Qué pasa? Estamos aquí hablando del frisbee, que del mundo frisbee. Es un nuevo deporte olímpico. No me mal, nunca. Pues aquí tienes a un deportista de... No me sé. ¿Qué frisbee me recomendarías para alguien de mi estatura? Para... Es importante, ¿no? Para empezar, pues un modelo Malibu, por ejemplo. Oye, que... suena bien, como la... Pues... Eso es como las guitarras, ¿no? Pues que claro. Una que pueda reventar. Que cuando tengas dinero ya... Que puedas machacar, que puedas... Sí, sí. Luego cuando sabes ser un profesional... Pues, sí, pues yo creo que nos está molando esto. Vamos a dejar la música y nos vamos a pasar a frisbee. Sí, el taller electrónico era un local de ensayo que teníamos en La Coruña, porque antes era un... Ainda está por ali también. Que era un almacén, creo que era un almacén o algo así, de componentes electrónicos. Electrónico, sí, además creo que reparaba o algo así. Bueno, nos collemos despois así como un sótano, quedou o nombre, porque tiña o nombre no timbre, parecemos continuar con o nombre, estuvo ben, e ali foi, claro, onde empezamos, grabamos as primeiras maquetas. A ver, un sitio realmente... Vale, le pasó mucha cosa que no se puede tampoco ni contar. Hasta entonces movíamos pues entre o piso y alguna vez fuimos a algún local de ensayo, pero nunca acabamos de cuadrar muy bien con pues, ambientes así tal. Necesitábamos algo un poco más, sobre todo eso. Cando encontramos este sótano, pois enseguida con colchóns do basurero e todo montamos un cubículo dentro, e ali foi onde empezou o grupo a ensaiar horas e horas, e pudimos desarrollar un pouco máis, e bueno, onde tamén coñecemos a todos os que somos ahora o grupo, ¿no? Porque era pues pasaban a banda de local social de marginado total. Ahora mismo tamén sigue funcionando, porque bueno, hasta que arda supoño que seguirá funcionando. Porque se alguien bastante... mismo, sí, pode ser que se vexa como que hai moitas bandas en Galicia e que se están facendo moitas cousas, e cando nos empezamos, precisamente, bueno, nos, nin Cipo nin eu, estábamos ao principio en Triángulo, pero sí que estábamos ao lado, estábamos no taller, estábamos noutras bandas, tocábamos xuntos, e había un pouco como falta de infraestructuras. Ahora mismo hai algo máis, pero tampouco me parece que sexa a locura, que haxa aquí unha escena brutal, porque hai un montón de sitios onde tocar. Sigue habendo de
déficit de sitios y sigue habendo un poco de falta de profesionalidad, de xente que... También hay falta de público. Falta de público, y eso eu creo que a base de todo. Pero bueno, pouquiño a pouquiño vais a mellorando. Sí que é certo que se sí. Veo moitas bandas, hai... Cada vez hai máis cousas que é importante, sí. Son máis importantes. E sobre todo tamén deslocalizouse das grandes cidades para aparecer en sitios máis pequenos. Pode haber grupos do Grove tocando por toda Galicia, pode haber grupos de, bueno, de todas partes de Galicia que salen, que antes pues, non tiñan visibilidade, e eso está guai. Cruzamos o charco varias veces e tivemos experiencias en varios países. En México, fomos moitas veces a México, Chile, Estados Unidos a última vez, e en general o público, o sea, sempre tivemos moi, moi boa acollida. Destacar o público, que en general é como moi apasionado. Podes ver o público en México, por exemplo, xa había unha certa espera por nós, porque xa saliera o primeiro disco, sí. E xa nos coñecían, pero por exemplo en Estados Unidos non nos coñecían, e aínda así pois a xente, digamos que entraba moi ben, estaban moi receptivos con todo o que facíamos, e hai moito público e moi afín, moi atento ao que se fai aquí e a nós en concreto, porque somos os que fomos a tocar. Este disco foi bastante guai gravalo. Estuvimos facendo a primeira mitad en Madrid, e despois fomos para Estados Unidos a nosa primeira xira por ali, que visitamos Nova York, Chicago e Los Ángeles. Tuvimos un margen de tempo para facelo e unhas experiencias que eu creo que aportaron bastante o sentido final do disco. Terminámoslo aquí en Vigo, en Planta Sónica, que é un sitio estupendo. Eu creo que vai a quedar polo menos plasmado todo o que queríamos facer e de unos tempo a desarrollalo. Estamos moi contentos, ainda que non sabemos como se vai a chamar, pinta moi ben. Ter o grupo, facer música nunca foi como, digamos, optar unha profesión. Simplemente unha cousa que nos encontramos, cada que nos sentimos moi realizados, empezamos a tomarnos moi en serio, pois eso, cando nos encontramos en Coruña, empezamos a facer cancións. Un pouco, paulatinamente, pois fomos eso, dedicándolle máis tempo. A cuestión de que podas dedicarte totalmente á música ou non, máis que depender do grupo, moitas veces pois depende das infraestructuras ou do apoio que teñas nos medios como a televisión e a radio, que interesanos a música como filosofía, como forma de vida. E bueno, é moi difícil, a verdade é que é moi difícil poder sobrevivir, sobre todo facendo algo que non é ao mellor a música pois máis apoiada, non, pola industria, ni moito menos.